Dos clubes históricos, lamentablemente os dous en terceira división, ti estiveches ali, narraches o partido para teu Vega Dúas, así que sabes moito máis que eu do partido. Por iso querías intervir, claro, lóxicamente. Xa anticipaba, victoria por 5-0, que mellor o vai a explicar é a nosa compañeira Viviana Cabo, co resumo dese partido. Partido de urxencias na Malata entre o Racing de Ferrol e o Pontevedra. Xiñaderon os da ira un golpe en riba da mesa, sacaron proveito do seu xogo rápido e das internadas pola banda. A primeira diana tivo sabor africano. O nixeriano Elvis Enyema controla, remata e marca. En posición correcta, non hai fora de xogo. O final do primeiro tempo incrementou a súa conta o Racing, logo dun penalti sinalado polo colexado Pablo Brea Peón, que non é, por esta acción de Richie sobre Ernesto. Lanza pena máxima Pablo Rey, rexeita o balón Lorenzo, pero a segunda si atina o capitán. 2-0 a prol do Racing de Ferrol. No segundo 20 da segunda metade, ben asistido por Céspedes, volve furar o portal pontevedrés Pablo Rey. Xogada pola esquerda e disparo escorado, colao esférico prácticamente pola escuadra contraria. Esta foi a cara que lle quedou o porteiro Lorenzo. Dura labazada pro Pontevedra, case que nin se soubo del na Malata. Nos han tocado la carita, a aprender de los errores, a ponernos las pilas y a pensar en el domingo que viene, que no queda otra. Pablo Rey, mareado, tivo que ser retirado en Padiola, pero seguiu atacando Racing. Triangulación de Elvis, Céspedes e Cabanillas e gol deste último. 4-0. A quinta diana foi unha obra maxistral de Pedro García. A xogada empeza nun saque dende o Curruncho que intenta despexar o Pontevedra. O esférico acaballe caendo a Pedro García, que engancha esta volea. Broche magnífico pro encontro. Primeira vitoria contundente do Racing de Ferrol esta campaña. Levamos xa moitas xornadas buscándoa, sobre todo na casa, tivemos mala sorte en algúns partidos, e desta, unha vez por todas tiña que sair, e foi así.